Que tal? Boas tardes. Hoxe é sábado, 18 de xullo, un día con moitas festas por todo o país e de entre todas elas queremos alentar a que agora mesmo se está celebrando en Corme, a do percebe do Roncudo. Repártense hoxe entre 900 e 1000 kilos de percebe, unha oportunidade de degustar o que se coñece como o ouro negro do Roncudo. Xavier Santos. Sí, o ouro negro que é moi cobizado, por iso está toda a xente xa comendo no percebe xa desde hai 3/4 de hora aproximadamente. Esta festa de interese turístico de Galicia é unha das principais en canto ao tema gastronómico, por iso están aquí todas estas persoas comendo por un prezo de 30 euros a ración nestes percebes que aproximadamente foron, como dicías, unha tonelada a que van poder degustar. Vai haber tamén música na festa do percebe do Roncudo e tampouco vai faltar en Vilagarcía. Praia da Concha acolle unha nova edición do Atlantic Fest. Esta non é unha edición calquera, é a 10ª e por iso os organizadores queren que sexa especial e inesquecible. Alejandro Álvarez. Sí, pois esta Praia da Concha enchese de música un ano máis coa 10ª edición do Atlantic Fest, cun cartel de luxo cos mellores artistas e grupos do indie pop. Hoxe sobre este escenario artistas como Fran Ferdinand, Los Planetas ou tamén Nacho Vegas. Comezamos este Galicia Noticias en Vigo. A Policía Nacional detivo na cidade 3 mulleres como presuntas autoras de varios delitos de roubo e de furto en varios domicilios e pertenza a grupo criminal organizado. Os axentes localizaron a estas mulleres no interior dun edificio de vivendas situado na zona da Rúa de Torrecedeira. No momento da intervención, portaban cartos en efectivo, xoias e ferramentas que presuntamente empregaban para abrir as vivendas. As detidas pasaron xa a disposición do xuiz que acordou o seu ingreso en prisión, aínda que a investigación continúa aberta. En Cospeito, a veciñanza leva días convivindo cos restos dun vertido de xurro. O responsable foi un camión que o verteu durante 7 kilómetros na estrada LU 111. Os bombeiros xa foron limpar, pero aínda quedan moitos restos que co paso das horas están a provocar un cheiro difícil de aturar. Venía descargando ya desde la parte de Begonte. Entonces era un reguero bastante normalito de eso. Entonces al parar aquí es cuando ya descargó del todo. Descargó aquí delante, donde la para el autobús, y delante de la casa de la vecina. Y luego ya siguió su camino para adelante sin que nadie le parara ni le dijera nada. E o Destacamento de Tráfico de Corcubión rexistrou unha das intervencións máis atípicas da actual campaña de vixilancia e control de alcohol e drogas. Foi en Camariñas. Xusto 5 minutos despois do inicio da campaña, a patrulla en servizo deu alto a un ciclista con síntomas de ir bébedo. Os resultados confirmaron as súas sospeitas. O home cuadruplicaba a taxa de alcohol permitida. E hoxe se van á praia en Baiona. En 2 dos seus areais está prohibido bañarse, concretamente na praia da Ladeira e na de Santa Marta. Isto débese á contaminación que se detectou nos últimos controis que se realizaron nas augas e da que se está a investigar a súa orixe. A restricción afecta só o baño e manterase ata que as analíticas demostren que xa non existen eses niveis de contaminación. En Cangas, o bo tempo é sinónimo de praias ateigadas, pero os veciños están fartos dos visitantes que aparcan o coche onde lles peta. A Policía Local poderá sancionar os que estacionan mal nos accesos aos areais. O domingo pasado baixou por aquí unha ambulancia e non pudo chegar aí abaixo. Con estes camiños tan estreitos teñen dificultades para pasar as emerxencias e tamén os veciños que ven como os usuarios das praias abeiran diante das súas casas impedíndolles entrar e sair. Mesmo deixan os coches dentro de propiedades privadas. Se enche isto de coches dunha maneira increíble, aparcan en todos lados, diante dos portais. Ahora puseron as vallas aquí, ora o caos e aí na general. Nos queremos que veña todo o mundo, pero que respeten as señales. Hai ir a parking, si están todos ocupados, pois que lle vamos a facer. O problema de tráfico nas praias de Cangas agravase porque a afluencia de turistas aumenta ano tras ano para a indignación dos veciños que levan moito tempo protestando. Ainda chamei a policía e me decían que eles non tiñan competencia aquí para vir ni nada.
E é que en temas de tráfico a Policía Local só pode actuar en zonas urbanas, polo que dende a área de urbanismo do Concello decidiron facer cambios na cualificación desas zonas. Se delimitan determinadas zonas cercanas ás praias, donde podemos delimitalas como núcleos xa consolidados, para que aí poida a Policía Local poder ter competencia a hora de controlar o tráfico. En total establecéronse 14 núcleos urbanos máis, que agora toca sinalizar un traballo a contrarreloxo. Son 78 cartéis novos que hai que colocar. No resto das zonas que non cumprían os requisitos de urbanismo, a regulación do tráfico segue a ser competencia da Garda Civil. Gozar da praia nun día solleiro de verán semella unha experiencia relaxante. Pero que pode enturbar unha xornada así? Preguntamos que condutas incomodan nos areais e ollo, porque a máis molesta pode sorprendelos. Cando un pensa en condutas e actividades que poden resultar molestas na praia, veñen á cabeza as máis comúns. Traen os aparatos eses, eu quero dormir aí veces e non podo. Eses ruidos me molestan. El tabaco e a música alta. Non quero nadie que fuma ao meu lado, eso sí que non. E a xente que fuma tamén, porque a veces están aí, tiran las colillas. Eu vou andar moito cando está a mare baixa, me dan cada balonazo e teño que fastidiar. Pero máis alá do fume, do ruido e dos balóns, semella que o que máis incomoda aos bañistas non depende do resto de veraneantes, senón doutra especie. As gaviotas, que roban todo. E a vostede que o que máis lle molesta? As gaviotas. As gaivotas, os pásaros, esses sí que me molestan, do resto nada. Claro que tamén hai quen lle cambiaría a tochan a praia. Areia. Se fuera césped, estaria boníssima. A música muito alta incomoda e as gaivotas, muitas gaivotas também incomoda bastante. Sim. E muita areia, mas faz parte da praia, não é? E como non, unha gran maioría que goza da praia sen atoparlle problemas e sacando o mellor da compañía. No, se a música bailamos. Sí. Eu a xente, eso non me molesta nada, que canta máis mellor e que vense a pasalo ben, non é como a vos vindes traballar. Non me molesta nada, verdad? Non. Estamos moi ben. Nada, gústame todo. Con todo, semella que na maioría das praias galegas o respecto impera e evita grandes conflitos. E presten atención a este cambio que afecta a unha opción de vacacións que cada vez elixe máis xente. As autocaravanas poderán aparcar nas cidades igual co resto de vehículos. O novo regulamento impide que os concellos limiten o estacionamento a este tipo de vehículos. Cesario emprende viaxe co convencemento de que poderá estacionar a súa autocaravana en calquera cidade española dentro da lei e sen temor a unha sanción. A Dirección Xeral de Tráfico unifica os criterios e establece que estes vehículos poden aparcar nos mesmos lugares e condicións que un turismo convencional. Se chega un vehículo a unha cidade e atopa unha plaza axeitada para aparcar, ese vehículo está aparcado como se fora unha furgoneta, como se fora un autobús ou como se fora calquer tipo de turismo. Pois sí que había discriminación. De feito, hai algunhas señais aínda de algúns concellos que pon prohibido autocaravanas. Esa señal con este Real Decreto pasa a ser ilegal. Pero unha cousa é estacionar e outra acampar. Non se poden sacar cadeiras, non se poden sacar sillas, non se poden abrir toldos, non se poden arroxar líquidos fora da vía pública. A pesar do apoio legal que o Real Decreto achega estas vivendas móviles, as ordenanzas municipais poden regular o tráfico e establecer restriccións xerais. Van a poder decir, nesta calle non se pode aparcar vehículos de máis de 3,5 toneladas ou non se pode vehículos de máis de 8 metros de longitude, eso sí o van a poder facer. O Real Decreto entrará en vigor o 1 de outubro. Nestas datas de alto risco de incendio, a maleza que rodea as vivendas supón un perigo para os habitantes de núcleos próximos aos montes. Achegámonos a un deses concellos no rural onde se vive con maior preocupación esta época do verán. Hai pouco que Iván mercou esta casa na aldea abandonada de Outeiriños, no concello de Coles. A vida no entorno natural ten as súas vantaxes, pero chegado o verán, a percepción cambia. Ten o seu perigo, sobre todo no brao. Esa casa non se ve a fachada da maleza que ten, e o que hai limpo é porque o limpio eu, porque aquí non ven nadie. Fai 2 semanas hubo un conato de incendio aquí, que veu o helicóptero e todo, díronos as sirenas para que nos marcháramos o helicóptero,
pero non viñeron do Concello nin nada para limpar. A maleza rodea a vivenda e el limpou ata onde puido. Pide que os seus lindeiros fagan o mesmo e que o Concello roce o único camiño de acceso á aldea para que polo menos haxa unha vía por onde fuxir. É unha ratonera, se sube por aí o lume non temos para onde ir, estamos atrapados. Ou tiras por aí, pero claro, arriesgaste a que te colla por aí no medio do monte. Con moita preocupación tamén contempla Del Mallí das leiras que circundan a súa casa. Coas chuvias do inverno a vegetación medrou moito en primavera e agora no verán poden supoñer unha ameaza en caso de que prendan as lapas. Un problema más aún este año, que hay una maleza a raíz de las lluvias que han caído a montones. Tenemos fincas como esta sin limpiar. Tenemos otro problema porque aquí no hay zanjas en los montes para un poco que no vaya saltando el fuego para otro. Masas enormes de vegetación rodean os núcleos de moitos concellos do medio rural galego. A limpeza de faixas de protección arredor das casas non se cumpre sempre e obriga das administracións e dos propietarios eliminar o combustible que alimenta o lume. Propios veciños tamén, porque xa non é tanto o Concello tamén que son os propios veciños que se encarguen das súas parcelas. Tienes todo el invierno para limpiar, para actuar. Ya ves todos los caminos, están sin limpiar. Y las fincas, claro, crece la maleza y lo lógico es cuando haces una denuncia para que limpien algo, pues que atiendan. A prevención é se cadra a principal ferramenta para evitar danos persoais e materiais cando xorde un incendio. E de seguido, no Galicia Noticias, saborearemos un manxar que só se pode catar en momentos puntuais como o de hoxe. Serán tan só uns minutos. E viaxamos agora por Galicia a través das nosas cámaras. Empezamos en Tui, onde se celebra esta fin de semana o IFEN, o Festival Transfronterizo que celebra os 140 anos da ponte que une a vila con Portugal. 30 graus de temperatura nestes momentos. Ceo despexado na vila Ourosá do Grove, como vemos dende a cámara ubicada no edificio do pabillón náutico. 24 graus de temperatura dos 28 de máxima que se agardan para hoxe. No interior vemos algunha nube no ceo de Ourense, 28 graus de temperatura nestes momentos. E na Praza do Obradoiro Compostelá vemos que é un fervedoiro de xente, turistas e peregrinos principalmente. Día solleiro e 24 agradables graus de temperatura. E rematamos hoxe na Coruña, onde teñen un día un pouco máis cativo e con 23 graus de temperatura. E outro dos puntos de interese hoxe está en Corme, na festa do percebe do Roncudo. Durante toda a semana, uns 30 percebeiros traballaron arreo para conseguir que hoxe a veciñanza e os visitantes poidan desfrutar deste produto tan cotizado e tan importante para esta localidade. Xavier Santos. Así é, porque non se é unha festa de interese turístico de Galicia que acolla moitas miles de persoas nesta ubicación onde estamos agora mesmo e que trae detrás un duro traballo para coller o percebe. Estamos con membro da organización, con Alfredo. Moi boas tardes. Moi boas. Que neste evento en sí o percebe aínda así costa moito o traballo collelo. Sí, custa moito, custa que é un oficio arriesgado e complicado. Ainda que este ano tivemos a sorte de que temos coincidido con bon mar e mareas grandes, entón hai un percebe de unha excelente calidade. E deu a posibilidade así de coller en torno a casi unha tonelada de percebe. Sí, en concreto 980 kilos con os que trouxemos aí para cocer e repartir entre os comensales. E prácticamente xa está todo vendido. Xa unha boa parte, sí, ainda nos queda, pero unha boa parte, máis da mitade, sí, xa está vendido. Hai moita xente que está aquí nesta carpa, entendo que ao longo do día vai vir todavía máis. Sí, aquí ata 6 da tarde, así, sigue ben a xente escalonadamente, sigue vindo, pero, bueno, o máis forte é agora a mediodía. Hai moitas máis actividades, o principal é, lóxicamente, comer percebe, pero logo tamén hai moitas outras opcións para estar aquí durante o día. Sí, aquí, pois, vamos ter actuacións, grupos, vai haber
diversión todo o día, aparte do percebe e da comida. Pois que aproveite a todos, moitas gracias por estar con nós, e a todo o mundo que queira vir ata aquí, pois aínda teñen tempo ao longo do día. Grazas, Xavier. E a única provincia galega sen mar presume de ríos en coros como alternativa de ocio estival. Varios catamaráns 100% eléctricos percorren distintos treitos do río Miño e da confluencia do Avia e do Arnoia, amosando a riqueza paisaxística e cultural da comarca do Ribeiro. Deixamos a ribeira de Castrelo de Miño para adentrarnos nas súas augas, unha perspectiva distinta da paisaxe do Ribeiro. Temos esas caídas clásicas do viñedo, que fai, pois eso, esa intersección ca lámina de auga. Santa María de Castrelo, agora mesmo por estribor. Temos a igrexa de San Paio, ali por popa, pola aleta de popa. Temos o Museo do Viño, detrás de Ventosela. Construído no ano 1969, o Encoro de Castrelo é a día de hoxe un espazo único de recreo e un referente na práctica de deportes náuticos. Pedro, que é piragüista, navega por aquí habitualmente, pero hoxe contempla o doutro xeito. Non ten nada que ver, cando vas subido nunha piragua tes que ir un pouquiño máis pendiente do timón, un pouquiño máis pendiente da estabilidade, e que, como dice outro, vas totalmente despreocupado, disfrutando deste entorno maravilloso, destas vistas. Fan un percorrido de 3 millas náuticas desde o Pousadoiro, río arriba, ata o Poñente. A mí gusta chamarlle a mellor terraza do Ribeiro, penso que sí, sin exageracións, penso que a mellor terraza do Ribeiro. É moi cómodo, estou vendo que é moi cómodo, non ten oscilación ninguna, a verdade que é unha pasada, é un paseo moi agradable. Estes catamaráns, que tamén fan rutas na Arnoia e en Cortegada, son unha aposta da Deputación Provincial polo turismo sustentable, 100% eléctricos e alimentados por placas solares. A mí gustame describila como navegar a vela sin vela, porque o único son, non é ruido tampouco, o único sonido, a única experiencia auditiva que temos é pois a propia estela da embarcación. A temporada dos catamaráns acaba de arrincar o 1 de xullo e prolongarase durante todo o verán. De paso, promocionan os viños do Ribeiro cunha degustación a bordo. Imos agora á terra do Castro de Esmelle. Os arqueólogos están na súa cuarta campaña de escavacións para saber máis de como vivíamos hai 2400 anos. Imos tralo Castro que volve á luz despois de estar oculto baixo terra e vexetación, unha xoia patrimonial de 2400 anos atrás. Entramos na cuarta campaña da escavación do Castro de Esmelle e contanos os seus descubrimentos, como era o sistema de acceso á vivenda e as estructuras vitais. Este ano estamos levando a nosa cuarta campaña, hai moitísimo traballo detrás co cal, pois todo o que traballamos sempre ten unha base, no? E neste caso estamos centrándonos, como podedes ver aquí, no sistema de acceso, é unha estrutura relacionada coa entrada do xacemento, que ten, moitas vinculacións coa monumentalidade e coa construción urbanística do que sería o Castro, e este ano estamos intentando excavar a outra mitad do sistema de acceso. O curioso que non estamos na croa do xacemento, non estamos na porta, estamos entre dúas líneas de muralla, nunha que sería unha línea intermedia, co cal sabemos que como mínimo habría 3 portas, quizáis algunha máis. É moi interesante, a verdade, é moi emocionante, sobre todo para min que eu son daqui de Ferrol, poder coñecer un pouco máis da miña cidade, traballar cos veciños. A Complutense, aquí na Soterra en Ferrol. Que o que estás facendo? Agora mesmo estamos ampliando un pouco a zona de excavación, porque, estamos ampliando 1 metro para abaixo, 3 metros para o outro lado, para tener un pouco máis de espacio e, ver que hai ao redor deste edificio que temos aquí. Todo un equipo de arqueólogos, estudantes e voluntarios emocionados por ver emerxer a cidade, pouco a pouco, capa a capa de historia. Veu dende Melbourne a Esmelle por segundo ano, moi interesado no urbanismo do Castro e de como van saindo a luz as distintas estruturas. Estou aquí un pouco para aprender, para ir collendo soltura e que me digan como se van facendo as cousas, sobre todo de cara ao futuro, non? Ver un pouco o que hai tamén na arqueoloxía en Galicia. Temos alumnos de moitas partes, da Universidade de Santiago, da Universidade de Coruña, pero tamén da Complutense, da Sevilla. Temos ata un rapaz que ven de Melbourne, que é o segundo ano que ven, volveu aquí simplemente por o valor que ten esta excavación para ele e por o valor que representa, non? De momento miramos con eles un torreón defensivo, un edificio común e a calzada pavimentada, mentres agardamos os segredos mellor gardados do Castro de Esmelle, por fin, á luz.
Máis cousas, 10 anos servindo de escaparate o mellor do indie pop. É o que leva facendo durante unha década o Atlantic Fest, unha oportunidade de escoitar boa música nun entorno tan agradable como o da praia da Concha de Vilagarcía. Hoxe é o segundo día do festival e arestora, Alejandro Álvarez, como está o ambiente? Pois Chus, hai uns minutos comezou esta segunda xornada e agora mesmo sobre o escenario Alonso facendo bailar pois os máis madrugadores que se achegaron ata aquí, ata este recinto. Pero para falar un pouquiño do que está dando de sí este festival, acompáñanos Toño Caneda, el ecodirector do Atlantic Fest. Toño, moi boas tardes, gracias por atendernos. Bueno, o primeiro de todo, como transcorreu a primeira xornada? Pois a primeira xornada transcorreu moi ben, o sea, moita xente. Bueno, esperemos que ahora a segunda xornada é máis potente ainda, está todo esgotado e a ver como transcorre todo, sobre todo que non haya ninguna incidencia. Unha segunda xornada cun cartel de auténtico luxo, non? Que se van a topar todos aqueles que se acheguen ata aquí? Pois se van a encontrar cun cartel para celebrar o 10º aniversario do que é o Atlantic Fest, un cartel un pouco diferente, intentando diferenciarnos de outros festivais, para que non sean todos os mesmos artistas nos mesmos festivais. Penso que configuramos un cartel moi interesante para esta 10ª edición. 10 anos, unha edición moi especial. Como cambiou este festival ao longo destes anos? Pois sí, a verdade é que cambiou moito. Moito deso foi un pouco a axuda e o respaldo, por exemplo, da Axencia de Turismo de Galicia, pero da Xunta de Galicia, dos concertos do Xacobeo, do Concello de Vilagarcía, todos, que eles han apoiado o festival desde o primer momento. Gracias a eles, pois podemos manter un prezo de entradas normal, para que a xente pode disfrutar dos concertos, non? Bueno, hoxe tenemos por aquí a Los Planetas, Fran Ferdinand, Nacho Vegas. Bueno, para todos os gustos, non? Sí, eu penso que hai un pouco de todo, non? Un pouco dentro da nosa India, a línea un pouco indie e tal, e penso que é un cartel moi interesante. Ademais, entre medias tamén, picadiscos. Picadillos tamén, aí hai de todo. Aquí hai para poder comer, aquí hai food trucks, hai unha zona aquí gastro moi interesante, con moitas variación de produtos. Hai unha zona tamén para nenos, porque aquí é un festival que veñen moitos pais cos nenos. O ano pasado viñeron 800 nenos, alrededor de 800 nenos. E actividades para eles para disfrutar. Se eu sempre digo, igual que levas a teu fillo a ver un partido de básquet ou cine, pois trae o festival, non? Disfrutar dele. Pois Toño Caneda, graciñas por atendernos. Vou moi cruzar un momentiño por aquí, porque temos que dicir que tamén a Corporación de Servizos Audiovisuais de Galicia está presente aquí neste Atlantic Fest. Todos os que se acheguen ata esa carpa e descarguen a aplicación da galega.gal van levar un agasallo, así que non dubiden en achegarse ata aí. Grazas, Alejandro. As praias da Costa da Morte figuran entre as mellores para iniciarse no surf. Mozos e mozas de toda España e de outros países chegan cada verán para adentrarse na arte de coller ondas. A praia de Razo, en Carballo, é un deses destinos. Silvain acompaña as súas fillas na súa primeira clase de surf. Esta familia galego-suiza combina as súas vacacións na praia de Razo coa práctica do deporte. Aquí hai las olas, hay todo el espacio, entonces está bien de intentar una vez en su vida. Minutos despois, obxectivo conseguido. A Escola de Razo leva máis de 35 anos formando surfistas. Todo mudou neste tempo, o que máis... É moito máis diverso naqueles tempos era todo homes, non? E agora iso cambiou, estamos con un 70% de chicas e un 30% de chicos, non? Cada semana o campamento recibe 70 mozos e mozas. As procedencias son diversas, tanto españolas como estranxeiras. A actividade é intensa na auga e tamén fora dela. Nunca había hecho surf antes y vi por TikTok pues, la oportunidad de venir a este campamento y la verdad es que me encantó porque vi que había muchísimas actividades, yoga, surf, gincanas como la que hay aquí. En este campamento hay mucha diversidad, hay mucha gente que viene de otros países y pues hay un muy buen ambiente. Todas las actividades que hacemos aquí pues, son para que nos relacionemos mejor con las personas. Unha vez aprendidas as primeiras pautas, a praia é lugar para perfeccionar a destreza. Temos un campo de xogo que é a praia de Razo, que é un escenario incomparable, olas suaves durante todo o verán. Un auténtico paraíso para collerlle o gusto ás ondas en plena Costa da Morte. A semana que ven chega outra vaga de calor, aínda que menos intensa que as anteriores, e sería a cuarta dende finais de maio. No que levamos de verán, prácticamente a metade dos días houbo avisos por altas temperaturas en Galicia.
Este cuarto episodio de moito calor vai afectar máis a zona sur e leste da Península Ibérica que a Galicia. Nos aquí, polo menos ata o martes, imos quedar un pouco marxe desta situación. As temperaturas sí que van a subir, sobre todo en Ourense, no sur de Pontevedra, pero no resto imos ter valores relativamente contidos, preto dos 30 graus.